administración municipal, o futuro dun territorio. Esta é unha terra de labregos, de emigrantes e de retornados. É un territorio cunha identidade marcada polo amor á terra, polo compromiso con ela e tamén co seu progreso. O territorio que habitamos non é máis que o resultado dos esforzos dos nosos antergos. Por iso, nós temos como primeira obrigación preservar a súa identidade, a súa historia, as súas costumes e tradicións. Porque nós somos de Vilamartín, sí, pero tamén de Valdegodos, de Córgomo, do Mazo, de Baxeles, de San Miguel, de Cernego, de Portela, de Arcos, Arnado, Penouta, Valencia, Correxais e San Vicente. Todos somos de aquí e de todos os seus recantos. Somos debedores da súa idiosincrasia. Por iso, cada anaco deste territorio ten o mesmo valor, e ese nin máis nin menos que un valor tremendamente incalculable. Temos a obrigación de preservar todo o que fomos, o que somos e o que seremos. Temos a obriga de traballar para que cando as persoas pasen, esta administración sexa eterna e que siga o rumbo dun futuro que non esquece o seu pasado e que preserva a súa historia, para que cando os nosos descendentes habiten este territorio, saiban do noso amor pola terra e se recoñezcan en ela. Porque un pobo que ama o seu territorio e se recoñece en el é un pobo que camiña cara ao progreso, que se volve competente e que medra coa certeza de non perderse. Aquí o que nos queda é traballar para que todo aquel que habitou esta terra, inda que xa non este neste mundo de labregos ou se atope polo mundo adiante, se sinta orgulloso de ser de Vilamartín, porque ser de Vilamartín, que bonito é. Que todo o mundo se sinta benvido a esta casa, que é a salvagarda da identidade de todos, e que ten como obrigación representalos e unilos a todos. Porque os povos existen, as súas xentes importan, e porque ser galego do rural sempre foi un reto. Pero non seguimos aquí, con séculos de historias nosas costas, e así seguiremos con o noso esforzo e o compromiso diario. E nada máis, agora tócanos seguir traballando. Muchísimas gracias.